O Atlético Chantada non está pasando a súa mellor racha. A pasada fin de semana caía contra o Comercial a domicilio por 3-1. Os de Miguel levan 6 gañados, outros 6 perdidos e 2 empates. Neste derradeiro, a primeira parte foi determinante e o resultado do partido, según o adestrador, algo injusto. Todo foi na primeira media hora da primeira metade. O primeiro gol foi aos 10 minutos, un gol en propia meta, un mal despexe que, bueno, o Vítor non pudo facer nada, desviou totalmente o balón da dirección na Kiva e, bueno, mala suerte. Pero, bueno, os 5 minutos de que eles marcaran ese gol, respondemos ben que empatamos. Pero, bueno, despois, noutra incertidumbre, un tiro, unha serie de rebotes, marcaron-nos o 2-1. E, bueno, todo sucedeu na primeira media hora da primeira parte, que fomos con 3-1. Despois, na segunda metade, fomos moi superiores, incluso unha vergüenza porque perderon unha mao de tempo impresionante, os balóns non nos daban balóns cando queríamos sacar de banda, porque nos últimos minutos incluso opción de marcar un gol e apretalos e empatar o partido, pero non pudo ser. A pesar dos malos resultados nas derradeiras xornadas, o Atlético Chantada vai de sexto con 20 puntos, unha posición que non está nada mal para estrear equipo.